O IES da Pobra do Caramiñal fixo entrega esta mañá de seis subvencións valoradas en 250 euros aos deportistas participantes dos diferentes centros do Barbanza. Trátase das bolsas a deportistas Juan Lampón en memoria do deportista falecido no ano 1995. O director agradeceu a todos aqueles que formaron parte directa ou indirectamente da bolsa, en especial aos 31 deportistas que se presentaron. Salientou a alta calidade de currículos tanto deportivos como académicos que puxo en serios apuros ao tribunal que decidiu os gañadores. Posteriormente, cedeulle a palabra ao José Ribeiro, triatleta e amigo do falecido, quen falou da súa convivencia con Juan no colexio e no equipo de xóquei e patins, resaltando o seu valor humano como líder e como compañeiro. Con ilusión falo todo. Tens que ter a ilusión, por un objetivo, neste caso, por un objetivo. Eu cando me propuxe ter un Ironman, o meu objetivo era, evidentemente, rematado e cruzar a meta cas miñas tres nenas. É unha prova na que che deixan cruzar a meta ca familia, ca muller, hai xente que incluso cruza a meta co can, cada un, e para eu busquei ese objetivo, motivado, pois por outras, sempre hai unha historia detrás, non? Todo mundo ten unha historia, sobre todo os que facemos provas extremas, entre comillas, non? Todo mundo ten unha historia e unha motivación. A miña motivación era esa. Púxolle fin ao acto a entrega dun ramo de flores por parte do director Alola Uteiral, promotora e alma da Bolsa Deportiva, simbolizando cariño e agradecemento á súa xenerosidade.